Puxei sempre en galego, escribín sempre en galego, e se sacades o que hai de galego e de humano na miña obra, non quedará nada dela. Por rigor, pero ese rigor que estamos aquí lo estamos facendo con a inteligencia artificial unha foto para colocar as luzes en 3D para poder educar de unha maneira correcta e saber as gafas como tiñen que ser, porque as inteligencias artificiais son moi caprichosas en algún momento poden meter unha gafa. Aquí temos diferentes elementos, do 31. E Anxo xusto na zona onde está. Sí, sí, é a única. Explicas que iso? Sí, no, aquí, ¿no? Bueno, este é outro momento que pensamos que podería brillar moitísimo. E a partir de aí o que facemos a nivel técnico é utilizar non a vista as gafas de realidade virtual. Hay alta palida, aquí, ¿eh? Igual estas más altas. Temos diferentes alturas. Vale. Este túnel é unha entrada aos dramas que tuveron na súa vida, é dicir, como Que se chama un holograma de espello, como podedes ver, Castelao xa ten certa tridimensionalidade, estamos conservando a escala para poder ter esa sensación. No pasa lo que se puede hacer. Ayer escuché una cosa en la red de poner a cambiar la gallina. guardamos con orgullo esos dibuixos desa devoción por Pronunciei o meu último día, veremos as nobres divinidades e os fortes caracteres que dou Galicia. Es que seremos sempre. Te digo, o que este momento está sonando xa Castelao, súa voz. E un beso. Facer unha experiencia inmersiva na que sentimos que case Castelao está latexando aí, sentimos case o seu corazón, non? Tanto a nivel humano como a nivel artístico, non? Ese latexo, non? Aquí o que temos é a ese Castelao, non? En 3D, por exemplo, aquí estaría debuxando fronte a un motivo, non? De alguma maneira partimos deste 3D, deste deseño, e logo sí que utilizamos as inteligencias artificiais para poder animar, non? Ou facer, pois, unha recreación máis realista. por esta valentía. Non é fácil achegarse a un mito, non é fácil achegarse a un símbolo. Carecemos de moita documentación, pasou por unhas circunstancias. Bueno, moi bo día a todos, gracias por achegarvos